Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. E se hai unha fisura na garda amarela, que? Dixen con desgana. Mais víboras para o niño? Non, atallou Froilán con entusiasmo. Divide e vencerás. Se están ocupados pelexando entre si, dannos marxe para colarnos na cidade. É que che interesa a ti da cidade? Cambiar as cousas de cor? Preguntei con noxo. Non me respondiu. Tampouco lle gustaron as preguntas, incluso diría que se ofendiu. Repítoche o ofrecemento, lévote onde queiras, dixo seco. Desta fun eu a que calou, seguía sen saber a onde ir. Pousei a cunca e erguínme. Mireino case arrepentida das preguntas impertinentes, parecía que tiña unha habilidade especial para facerlle dano sen querer, sen intención, sen que o merecese. O de que non o merecese aínda estaba por ver. Igual era el o que tiña unha especial habilidade para facerme sentir mal. Erguínme e fun cara á porta. Marchas? Preguntou. Sí, respondín mentras trataba de lembrar cara a aquel lado do corredor se saía. Miroume sen dicir nada, con olliños tristes. Eu mireino con ollos doces, non sabía que dicir. Cara á esquerda, dixo mirando ao chan. Gracias, dixen mirando. Como non me devolviu a mirada, botei a andar cara á esquerda como me indicara. El erguiuse, sentía os seus pasos detrás. De súpeto comezou a soar unha serea. Un son molesto e insistente. Froilán correu pasando a carón, ignorándome. Vin como se metía dentro da emisora e falaba con nerviosismo co outro home. O resto saía doutra porta tamén a toda velocidade. Entraron na emisora. O home que estaba sentado sinalaba a pantalla, os outros puxéronse de redor, mirando o que lles marcaba. Froilán erguiu a vista e ao verme saiu acelerado cara a min. Andando, dixo aparentando tranquilidade. Agarroume do brazo e botou a andar tirando de min. Xa che dixen que andaban preto, por sorte veñen por mar, dixo mirándome. Iso danos uns minutos. A onde imos? Preguntei. Temos que cruzar o estreito, dixo. Volvemos á vila? Preguntei. Non es estreito, o de verdade, hai que sair do país, dixo. Non o oía claro, soaba demasiado profundo, tanto o do estreito como o de sair do país. E podemos? Volvín preguntar. Quedei cos compañeiros en que levaba unha das lanchas do corpo, ao xefe non lle importa, mentres eles tratarán de retelos ata onde poidan. Se traen os permisos non vai ser moito, se viñeron apurados e non os traen daquela, aínda temos un par de días, explicou. Froilán contoume que os permisos tardaban un par de meses. A maioría das incursións da garda fora da cidade fracasaban pola pouca planificación. Saían a brava e case nunca pasaban do posto de guardacostas. Un par de días de detención é un convite amable a volver por onde viñeran. Ao comezo pensei que me vacilaba, pero tendo en conta o historial da garda, igual tiña razón. Damián tivera que marchar de súpeto cando parecía que o tiña todo estudiado. Por helicóptero había ser máis complicado. Teríamos que detectalos onde aterrasen e tampouco é que dispoñamos de moitas forzas para desplegar. Falaba con afogamento, tirando de min, apurando o paso. Baixamos polo embarcadoiro. Díxome que fora desatando unha das lanchas, el colliu 2 bidóns de combustible e metiunos dentro. Mandoume subir e empurrou a lancha ata ter calado. Metiuse dentro, puxo en marcha o motor e fixémonos ao mar. Igual podeche botar algún bidón máis, suxerín. Arqueou unha daquelas tellas de malo que tiña e díxome que rezase para non ter que tirar un ou incluso os dous para ganar velocidade.